Non és unha recruta convencional. Os máis proceden do exército e traen certa formación. Esfórzate para poñerte ao día. Farei todo o que se me pida. Teño a certeza. Pero un perfil como o teu non acaba aquí por acaso. Unha prima bailarina cun tío no SVR. Que mal farías? En fin, supoño que tanto dará. Se non cumpres co Estado, terei que che meter un tiro na tempa. A Guerra Fría non acabou. Reventou nun millar de anacos perigosos. O Occidente amoleceu, imbuído no consumismo e nas redes sociais. Dividido pola aversión entre as razas. En consecuencia, o mundo afoga no caos. Únicamente Rusia está disposta a sacrificarse en favor da vitoria. Para que calle a paz, temos a obriga de situarnos outra vez á fronte das nacións. De hoxe en adiante seredes pardais. Armas nunha loita mundial polo poder. Escolleron vos pola vosa beleza, pola vosa forza, e en algúns casos pola vosa vulnerabilidade. Katia, Víctor, acompañádeme. Aquí trabállase coa manipulación psicolóxica. Instruirásevos para que deades coa fraqueza do rival, para explotar dela mediante a seducción. E así obter desinformación. Quitad a roupa. O teu corpo é do Estado. O Estado alimentouno desde que naciches e agora reclámalle algo a cambio. Convén saber sacrificarse por un fin maior. Situarse alén dos límites todos. Desprenderse da moral sentimental que mamastes. Ou é orgullo. Na miña experiencia, caen primeiro os orgullosos. Víctor, pon a roupa.